Ben, pois finalmente este día tamén tan importante para Ribadeo, polo que ten que ver co polígono industrial, polo que ten que ver co desenvolvemento económico do noso concello, e é cando se van a firmar, a partir do día de hoxe, pois varias parcelas, varias compraventas entre diferentes empresarios da localidade e da comarca, con SEPES, coa empresa pública do Ministerio de Vivienda, que se desplazou hoxe aquí un representante deles para firmar cos dous notarios que temos aquí en Ribadeo estas primeiras parcelas, non? Unha dúcia de parcelas, dun total de 55, pero que coa situación económica actual que temos, Ribadeo non pode ser alleo a esta circunstancia, pois é un mérito para todos estes empresarios que den un paso adiante, e que a partir de hoxe, que efectúa a compraventa, unha remesa deles, porque hai outra parte que por diferentes motivos prefiren o facer a principios do ano 2011, e que tempo despois iniciarán a construción das súas respectivas naves, non? Debo decir, aparte desta noticia positiva, que é o feito de que despois de tantísimos anos de discusión sobre ubicación de polígono, sobre posibilidade de licitación das obras, que conseguimos que SEPES, pois hai 2 anos, desbloqueara esta situación, licitara as obras concluíron, rematáronse, aprobamos no pleno os proxectos de reparcelación necesarios nestes últimos meses, aprobamos tamén a entidade de conservación que debe de rexir tamén na organización dese polígono tan importante, e agora, en fin, só quedaba a compraventa, que o que este paso definitivo que estamos dando hoxe, non? Por lo tanto, debo destacar que, aparte destes 13 valentes que están dando paso adiante para comprar as parcelas, pois tamén hai máis empresarios que nos últimos tempos están interesándose, tamén quizás un pouco por esta política que ten SEPES de reducir un pouquiño nun 10% o precio do metro cuadrado, o cal está resultando atractivo polo precio e tamén, desde logo, con respecto e con moito respecto a calquer outro polígono, o polígono industrial de Ribadeo, en moitísimos kilómetros a redonda, é o mellor ubicado ao pé da autovía, ao pé do porto comercial de Ribadeo, a través da propia circunvalación. En definitiva, será un aliciente e un motor económico no noso concello a moi corto plazo.